Hola, hola, señoras, señores, son as 6:23 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Onte foi unha xornada moi especial porque onte soubemos quen é a gañadora do sorteo da Voltas co Prato e prometimos que vai haber moitos máis sorteos, así que moi atentos a donde? Moi atentos a @Voltas co Prato, porque aí imos pendurar todas as receitas que, por certo, xa me pediron algunha de onte, así que imos intentar apurar a subilas, pero con paciencia, por favor, con paciencia. En calquera caso, aí van a estar todas as receitas e tamén outras cousas que facemos cos nosos cociñeiros que son maravillosos, así que pido un fortísimo aplauso para Xulio Mato, Lucía Vázquez, que entre para dentro, veña, vamos. Bueno, parece que lle gustades a xe. Hombre, claro. A ti aplaudironche menos, eh? Sí, a mí aplaudironme menos, sí, é certo. Como somos dous, tamén. Claro, tuveron que aplaudir doble. Claro. Bueno, como estades? Ben, Lucía? Moi ben. Todo ben? Todo ben. Hoxe o programa gústame. Sí. Sí, veño con ganas de... Os outros días non. De cousiñas, porque atención ao plan que nos trae Ana de Lugo. Hola, querida directora. Sabemos que o sábado é un día moi especial para ti, así que esta super felicitación vai para ti. Vamos a preparar máis para a boda. Mira que ben, va, tira a aldea. Os ingredientes para a túa boda, doucho ser un bombo de música! Dos invitados color! E algo para mollar a paneta! Pisas! Que viva o amor, que é o ingrediente máis importante. Entre todos, imos lograr que o día da túa boda sexa inesquecible. Esta vida que inicias no sea tanto una vida de cuento, sino más bien una vida de relato. Benvido ao matrimonio, é o mellor viño que hai, a que sí? Sí. Adeus. Inés, estudiaches o texto. Inés, ¿tú hiciste o examen? Inés, chegas tarde, e así non danos. Pero queremos que igual, Inés. Gracias por ser parte do tren musical. Que das nosas vidas. As túas compañías de prato desexamos moita felicidade. Ímolo pasar genial na superboda. Un bicazo enorme. Esperamos que non nos caches facendo este vídeo. Queremos vos. Desde Barcelona. Hola Inés, ¿qué tal? Aquí estamos, agardando que estés a disfrutar desta sorpresa. Nada, simplemente dicirche que estamos desexando que sexa sábado para celebralo con todos xuntos. E nada, querémoste moitísimo e agardamos que sexa o comezo de moitos anos felices e xuntos. Vico. Por certo, a convidada de hoxe es ti. Paso para a nosa querida directora que se casa o próximo sábado. Polo tanto, ten que acudir con nós de convidada por aquí. Inés, por favor, bordeando todo por aquí. Achega hasta nós. Deixadme coller o micro. Dale un aplauso a Inés. Inés, no. Toma, para ti. Como estás? Moi nerviosa. Estás nerviosa? Sí. Bueno, fixéchesme chorar a min tamén, que é unha lejemilla co vídeo, Moitas gracias. Aí a tedes. Mira, escoita a canción, escoita. Bueno, é unha canción que lle fixemos para a súa boda que escoitará tamén, que está moi ben. Este sábado tes un día moi especial, nós estaremos ali contigo compartindo. Moitísimas gracias por convidarnos e por ser como eres. Hoxe eres a convidada do Voltas co Prato. Curiosamente, ela pedía algo que lle gusta bastante, así que... A que máis lle gusta do mundo é a ela. No, teño que... Non, xa estou mellor. No, ahora falo eu. Levan todo o día protestando. A Maragota é un peixe fantástico, Lucía, que é de Porto de Mar, sabe ben que é un peixe estupendo, porque é barato. Espera un segundo. Porque é fin de mes, é un peixe de aquí... Ah, a cámara esa, perdón. No, ahora esta, chicos. Ahora esa. No, pero ven, Moi ben. Estou con ela. É fin de mes, é un peixe estupendo e
jolines, temos que poñelo en valor, verdad? Que está a xente querendo comer peixe na casa. Podes seguir. Aí está, o peixe é un alimento maravilloso. Bueno, pues vamos a pedir a nosa querida directora... Que se sente, anda por aquí a volta. Vamos a pedir que se sente na zona de convidados, vale? Para que se poñan un micro... E despois xa falamos contigo. Aplauso para ela, venga. A ver, entón, que llevamos a facer a nosa Inés? Xulio Mato? Maragota. No, xa. Vamos a facer. Pero como vai ser? Pois mira, eu vou facer unha zarzuela, porque calquera lle que non a jefa. Xa. Non. É que ademais... Mira, vou facer unha zarzuela un poquinho diferente, vou facer unha base mariñeira, moi sinxela e moi rápida, e despois vou na rebozar. Vou na rebozar e despois esas pezas de peixe rebozado van ir a salsa. Moi ben. E despois vai acompañado cunhas pataquiñas, con 3 pataquiñas cocidas. 3? 3. Hai 4. Hai 4. Para que hai 3, que unha está partida pola mitad. Vale, perfecto. Importante, hai 3, non 4. Hai 3. Vale. E despois, para que sexa zarzuela e non guiso, vai levar un poquinho de amêndoa mesturada con unha xema de ovo, moi rico, super rico, xa verás. Perfecto, e nosa Lucía, que? Eu vou facer unha maragota encaldeirada. Ole! Un lagostino, así, un sofritiño clásico de caldeirada, pimentón e pa diante. Enterrando un sabor, completamente. Pois preparamos esta marajota para a nosa querida directora Inés. Marchamos con Cía Vázquez. Veña, vamos alá. A ver, Luchi, contame como vai ser o tema. Imos comezar, como temos uns lagostinos que imos meter despois a caldeirada, imos comezar aproveitando as cabezas e as cascas do langostino. Claro, en vez de meter así auga do grifo blancucha e sosa, metémolas aí con faz como a Xulio, machacas as cabezas para que dé máis sabor. Claro. Cuidado, non te manches. Empezou a festa. Esa non é a camisa da boda, non? No. Vale. No, non pensaba ir á boda así, De verdad. É bonita, pero non a quero manchar, o sabes. Entón, eso vai dar moito sabor, non? Que é o de sempre, porque as cabezas de lagostino sempre dicimos que dan moito sabor. E ademais un loureiro, unha folla de loureiro. Así evitamos botarlle auga limpa ou mercar un caldo no súper, que non hai necesidade. Non hai necesidade. Metémoslle unha folliña de loureiro. Ti mercaste? Non había necesidade, non me daba tempo de facelo. Xa, que vida a túa, verdad? É que teño moita plancha hoxe. Sufre moito. É un mentiroso, non? Sempre ten moita plancha, vos conta. Todos os días di que ten moito que facer. Teño moito chollo. Todos os días. Vale. Sabes que non ten así, nada que cando facer? están tostándose, imos engadir un chorrete de viño. Hola. Chuchu. Moi ben. Evapora o alcohol. Ai, como abras ventas, Oh, que gusto. Sí. E engadimos auga. Moi ben. A xente da casa, por certo, pode chamar, 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar e hoxe, evidentemente, para o que queirades. Podedes felicitar a Inés, se queredes darlle os parabéns, de verdade, que a nos costanos, a veces costanos satural. Pero nós querémola moito. A ti, a mí non, No, a mí a veces. Nós querémola moitísimo. E o sábado imos de disfrutar moitísimo. Por certo, recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra. Moi atentos e atentas ao que pasa na televisión do Chup Chup, na televisión de Galicia. Vai engrasando a cadera, E vai dando a prótesis. Además, comprei unha camisa que non se será un pouco xusta. Pensei que iba a decir unha prótesis. Comprei unha prótesis. Encargaste. Bueno, mira, vouche contar o que teño aquí. Moi ben. Mira, esta é a base da miña salsa, vale? Mira, aquí simplemente hai unha cebola cortada así en gajos, como ves, vale? Sí. Aceite de oliva, pocheina e agora botei un poquinho de auga limpa, sin máis, o sea, auga normal, para que coza, vale? E agora aquí vamos a botar un poquinho de colorante e un pouco de tomate frito, vale? Tomate frito normal tamén, Moi ben. Entón, agora, isto simplemente que faga un pouco chup-chup e triturar. Pa ti que é o anormal? Anormal, non mo... Non digas o que pensei que ibas dicir. No, pero pa ti que... Porque sempre dis que todo é normal. Pois isto é normal, unha cousa normal que hai en todas as casas, unha cebola, un tomate frito normal, unha pota normal, unha cociña normal, un presentador normal. Todo é normal, todo é normal. Unha tixola normal, unha culler normal, un coitelo normal, todo normal. Bueno, entón isto... Se entendimos o concepto de normalidade, vale. Que ferve un pouquiño, e unha vez que reduza un pouquiño, vámoslo triturar, vale? E aquí teño allo e chalotas, vale? Perfecto. Unhas chalotas que vayan pochando tamén despaciño, porque esta salsa unha que este triturada vai ir paño. Perfecto. Pois, agora sí, chegou o momento de que se levante a nosa directora e que veña mirar. Un aplauso para Inés. Veña, Inés, vente por aquí.
Ai, pobre Inés. Pobre Inés, a nosa directora, porque seguramente quería pasar por perruquería, por maquillaxe. Estaría ben o detalle, verdad? O de peinarse, sí. O detalle estaría ben, pero bueno, ven mira, é unha muller normal, que ven traballar normal. Normal. Bueno, Xulio, veña, contalle como vas a sorprender para a súa boda. Mira, como, bueno, acabo de contar a cañota xa tamén, repito xa ti. Mira, aquí teño unha base dunha, que gusta me chamar a mí unha base mariñeira, vale? Cebola, un poquinho de auga, un poquinho de colorante, tomate, e na máis. Isto vai ir triturado e vai ser o que lle vai dar todo o gusto á salsiña, vale? Tentino que sabe, aquí teño chalotas. Non é Sí, claro que sabe, non é ti, Xa, por eso. Aquí teño allo e chalotas, vale? Vou necesitar que pochen ben e despois aí voulle botar unhos brotes terros que teño aquí de allo porro. Pero isto quero que quede un pouco duriño para que trisque. Xa que non vas pasar moito. Vamos a esperar un pouquiño, a que este pocha a chalota. E agora que vou empezar a facer é un rebozado super simple de normal, fariña e ovo. Pois a ver. Fariña e ovo. Inés, que che parece a receita normal de Xulio Amado? Tío, teu giso falo así ou non? A venta é mala, porque... Empezar dicindo que é normal... Correcto. Tiña que decir que é extraordinario. Claro. A ver, vou facer algo extraordinario partindo de cosas normais. Moi ben. Moi ben. Boa salida. Notase moito que fai tele. Sí, notase. No, ten moi boa. A mí pareceme estupendo, porque a idea de usar o que temos na casa, xusto eso, que falábamos, fin de mes, con que apaño unha comida rápida, os nenos que empezaron o colegio, tes pouco rato e dis, que fajo? Pois apañas un guiso... Claro, tens que gastar os cartos na boda, non tens de... Claro, está ben, non, sí, esas cousas pasan. Oye, que podería ser un prato de festa perfectamente. É que este é un prato de festa, eh? Exacto. Claro, porque que come a maragota? Marisco. Exacto. Correcto. É unha maneira barata de comer marisco. Por iso está tan rica. Xa contastes a canto estaba a marajota hoxe no mercado? No, pero podelo contar ti, presentadora. Pois resulta que a marajota hoxe estaba por debaixo dos 5 euros, que está estupendo para ser un peixe fresco riquísimo de rocha. Vamos a dar un aplauso, por favor, É así. Cañatas ao mercado non vai. Por favor. Cañatas ao mercado non vai, eh? Bueno, tiñas que ir ao mercado porque ali están os señores e as señoras que saben das cosas de comer. Correcto. E que che parece a receita, ben? Non pinta mal, xa veremos. Xa veremos. Pois veña, imos con Lucía, xa veremos. Arrímate, Lucía. Hola, Inés. Que tal? Pois ben, esa miña favorita, vale? Gracias. Mira que Xulio celoso, eh? Non pasa nada, mira, estamos aquí como na néboa. Parece que estamos aquí... Ora xa lle pasou, vistes que antes estaba chorando, xa lle pasou, xa é la normal, eh? Que denseira! Notase que o de Lucía vai estar mellor. Sí. Contame, Lucía, a miña favorita. Temos aquí o caldiño que saímos a sacar do lume, porque xa leva, non sei, 5 ou 10 minutinhos, o mellor xa os leva. É suficiente para que sabor, senón tamén despois colle sabores e olores extra. Un caldo non comprado, un caldo feito por ela, eh? Con viño, con auga, con cabezas de legostino. E aquí estamos facendo un sofritiño con cebola, pimento, allo e un poquinho de tomate. Imos de dar unha voltiña, imos de botar un poquinho de sal. Igual non se nos ve co fume, non? Temos igual a Inés como se fose Casper. Pero como recende, eh? Está encantada, Inés, eh? Sí, encantada. Un chorriño de viño. Hola, que guai. Dices? Non digo de favorita por dicir, é que evidente. É que é boa, non? É boa, é evidente. Que barbaridade. Non sabes que está cheo de Juliers? Correcto. Eu son unha Lucier. Moi ben. Claro, eu quería facerche a pregunta de cal das túas receitas é a túa favorita, pero é que é unha pregunta absurda. O sea, está ben que mo digas, porque podo volver a dicir que seguramente me gusta máis a de Lucía. Perfecto. Teño que probar. Perfecto. Mira que despois, se che gusta máis a de Xulio, é peor. É un xiro de guión. Sí, cambiarían as tornas. Nunca se sabe. Bueno, a ver que ao que pase, en calquera caso, Inés, grazas por vir hoxe aquí a acompañarnos no Voltas co Prato. Todo voluntario, todo voluntario. Vou te mandar a razón de sufrir, despois chamámoste, vale? Vale, gracias. De onde queres que diga que és? Pues mira, estou entre o corazón dividido entre Santiago e Silleda. Buf, entonces digo Sansilleda. Sanlleda. Me parece ben. Proba, vai probando. Pois Inés de Sanlleda, un aplauso para ela que está connosco no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Claro, xe metemos marajota na pota, pero atención, que sei que a pintos e a maragota son o mesmo peixe, serían o mesmo hábitat, idade ou o momento vital os que marcarían, perdón, as diferenzas entre eles. O caso é que estes bechos viven nos fondos das rochas e aquí en Galicia é sinxelo atopalos cerca da costa, medio agochados entre as algas. Como podedes imaginar, o menú que atopan nestes recunchos é ben interesante. Papan caranguexos, mexillóns e ourizos, todo grazas ás súas potentes mandíbulas. E si,
Os pescadores deportivos tamén debecen por eles, sexa en superficie ou a mergullo, pero para lambóns menos aventureiros temos boa oferta nos mercados. Grazas ás súas pintas é sinxelo reparar neles, e ollo, que ademais, como dixo Inés, teñen bo prezo. Non lle teñades medo ás espiñas, teñen un sabor excelente e dan uns guisos maravillosos. E se nunca os preparastes, probad as nosas propostas e xa nos contaredes que tal, como sempre, en @avoltascoprato. Seguídenos, por favor. Tamén podedes mandar aí felicitacións para Inés de Silleda ou de Santiago, se queredes, sen problema ningún. Imos con Xulio Mato, que hoxe, como sempre, pintalle mala cousa. Bueno, pois mira. Isto non é como empeza, como acaba, Mira que fermosa cor dourada ten o rebozado. Moi fermosa esa. Moi fermosa. Moi fermosa esa cor. Retiramos. Sí. Moi bonito. Mira. E isto le moi ben, Xulio? Home, claro, sí, pero Inés non me valora. Bueno, que sei. A ver se lle gusta, polo menos despois. Mira, as patacas teñas un pouco cocidas, cocinas uns minutos só, para que non rompan agora cando se rematen de facer aí, vale? Hola. Entón aí botei, como ves xa, os brotes. Mira, vos así, sí, mira. Están os brotes xa aí, e xa botei un poquinho de caldo de peixe. Claro, dixeches que... vale, que os brotes que querían que triscaran. Claro, non quero que queden... Claro, non quero que queden moi cocidos, non, porque agora o peixe xa está semicociñado no rebozado. Perfecto. Entón, simplemente vamos a dar aí un... Cantas patacas hai aí, que o está vendo xente na casa? Tres. No, digo que é importante, porque... Claro que é importante, aquí todo é importante. No futuro, o mellor, pasan cousas, arrumban bastante ben, por certo. Mira que aspecto... Hola. Está collendo esta salsiña, mira, non sei se se ve así. Sí. Hola, que ben se ve. A cebola, ao estar ben cociñada, tritura moi rápido. Moi ben, Entón xa temos, mira. Claro, cando apochas moito, non, despois é moi fácil de triturar. Entón, agora vamos ir botando aquí. Mira que cor vai coller todo o guisiño. Sí. Isto tamén fará que espese un pouco, non? Porque o... En caso de que non nos espese, para eso temos a amêndoa, a fariña de amêndoa, vale? Que é o que, como che dixen, é o que diferencia, o que nos vai diferenciar un guiso normal dunha zarzuela. Moi ben, gusta. Vale? Gusta. Vai collendo, entón, mira, aí vamos a botar xa uns poucos guisantes para que se cociñen tamén. É o que conste que o meu favorito non é, pero podes gañar. Xa. Si che vale... Eu non son o favorito nunca de ninguén. Xa, pero ganas, pero xa te conto que ganas. Acaba de darme ca salud, Increíble. Mira, e agora vamos a ir colocando aquí xa a maragota para que se termine de cociñar. Que non nos pase como onte co polo, que quedou un pouco xusto de... Bueno, pero tampouco quedou tan xusto o polo, Bueno, quedou un pouco xusto. Un pouco xusto, faltabanlle os minutos que te enrollas ti a falar, son os que me perjudicaron a mí. Mira, entón agora deixamos aí o chup-chup. Vale, entón... Isto canto tempo vas deixar máis? Eso vou deixar, nada, un par de minutos ou tres só. Un par de minutos? Sí, hasta que remate. Teño un par de minutos para Lucía. Veña, eu vou preparando outra cousiña. Perfecto, pois deixamos a Xulio e imos con Lucía Vázquez, a favorita da nosa directora, xa o dixo, É así. A ver, contanos, Luchi, como vas co teu guiso? Vou ben. Coa túa caldeirada. Acabo de incorporar a maragota e o caldiño que lle estamos incorporando de aquí. Entón ides bastante igualados os dous, non? En tempos. Parece que sí. sí. Ides bastante igualados. Pois eu teño unha pregunta de concurso para repartir cartiños para a xente da casa. Pareceche ben? Pareceme ben. Pois imos alá. De que é a caldeirada que fai Lucía? De maragota e lagostino. A ver, moi sinxelo. De que é a caldeirada de Lucía? Maragota e lagostino. 664-4834-9, chamade a Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo, Final de mes, veñen moi ben, se tedes unha boda xa vos axuda para o regalo. Bueno, xa sabedes como vai o sistema. Chamade a Voltas co Prato que queremos dar eses 50 euriños, vale? Agora e outros 50 despois. Lucía, ti tamén lle botaches guisantes, non? Sí. A mí gusta moito o guisante, Sí. Este guiso é unha pasada, Este peixe é tan barato porque... Vouche dicir por qué. Porque eu miro todos os días na Praza Bastos. Este peixe está ali posto, fermoso, maravilloso, con esas cores. E todos os turistas que pasan, na máis que miran po peixe, din que peixe é ese, que peixe é ese? Pero din así, que peixe é ese? No, que pescado é este? Que me direu, mi má. E Mari Carmen, que ti coñeces, dille, ou Elba, dinlle, un pinto, señora, ben se lle ve. Ben se lle ve, claro, que ao mellor a xente que chega ali non sabe nada, pero ela rinlle, ben se lle ve. Entón, que sucede? Non o coñecen, non o mercan, non vai para fora e podemos papalo todo nós. O bo, claro, é o que distí. Home, claro. Moi ben, pero a min sigo me parecendo curioso que os dous utilicen os chícharos, non sei por qué, o sea, por algo en particular, simplemente porque che gustan. Dan color, teñen vitaminas. Xa, pero... Están ricos. Xusto casualidade da vida. Estou facendo unha hallada.
Vale. Porque vas a botar pimentón e todo. Sí. Vai ser así un pouco a gallega, non? Exacto. Moi ben. Vamos dourar Moi así ben. un pouquiño os allos, un Sí. pouquiño. Claro, é que a clave da allada... Xo comentamos algunha vez, e creo que nunca está de máis volver comentalo. É importante que o allo non se pase. Que non se pase o allo, Claro, porque se efectivamente. pasa o allo, estropela, que está moi pendiente. Que se doure. Está pendiente de o allo, sí. E cando está douradinho, eu creo que mira, xa o temos. Aí. Apartámolo do lume. Aparto do lume que teño que falar con María José. Aí. Imos ao Valdoviño. María José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Eu ben. Alegrámonos. Moi ben. Ti compras marajota, compras pinto ou non? Bueno, maragota teño comido que a pescaba meu pai, aquí no mar de Valdoviño. Vale. Na rocha, supoño que sacaba da rocha, claro. Sí. Aquí era pescador e teño comido moito dese pescado. Ves, e gustache ou non? Sí. Vale. O malo é iso, que ten un pouco de espiñas demais, pero sabe ben, Sí que ten espiñas, pero é moi saboroso, o que dicía Xulio, porque come moito marisco tal, pero leva moita espiña, é certo. Bueno, pois nós imos intentar darche 50 euriños. Vamos alá. De que é a caldeirada que fai a nosa querida Lucía Vázquez? De maragota e lagostino. Moi ben, aí está, 50 euriños que marchan para Valdoviño. Moi ben. Vale, que felicidades polo programa que está moi entretido, Como? Perdón, que non te escoitei. Felicidades polo programa que está moi entretido e dá moitas ideas das receitas. Pois, moitísimas grazas a ti por vernos, vale? Felicidades á directora tamén, que sexa moi feliz. Pois aí está, que sexa moi feliz. Un bico grande. Hasta logo. Chao. Gracias. Que maja, que ben. Mira, dire que contento. Ai, así dá gusto. Entón, isto agora deixámolo... Me contenta a min. Un pouquiño chup-chup, para que se faga o peixe. Perfecto. Quero ver o do allo. Vamos a baixar un pouquiño o lume. Quero ver a allada, que é interesante. Mira, a allada. Atención a allada. Aquí temos. Apartámola do lume, esperamos un pouquiño a que baixe un pouco o calor do aceite para que non nos queme o pimentón, Claro, non? porque se é outra. Se queima o pimentón, é que non poden queimar nin o allo, nin o pimento. Non, porque se queimas o allo, amarga. E se queimas o pimentón, pois tamén é máis colle unha cor... Chunga. Sí. Vale. Entón, damos así unhas voltiñas, que baixe un pouquiño. E así está no punto. Debería. Mais ou menos a xente pode calcular o tempo que botamos nós falando con María José de Valdoviño. Mais ou menos. Desde que o sacas, aí está. Botámoslle un pouquiño de pimentón doce e imos botar unha chispa. Aí, unha chispa. Unha alegría, Unha alegría. Moi ben. Así. E agora, Que guai. un chorrete de vinagre. Espera, isto tamén se fai? Sempre? Sí. Moi ben. Hola. Mira. Aí está. Ahora deixámoslo repousar un pouquiño, está listo. Pois aí temos unha hallada feita en 2 minutiños por Lucía Vázquez, a ver como vai o home, que o ten bastante complicado no día de hoxe. É a historia da miña vida, Cañota. Mira, aquí mesturei a xema de ovo, como chixen, a xema de 2 ovos, un poquinho de amendo moída, vale? E perexil. Entón, agora, con isto, vamos para aí. Vale utilizar como espesante, darlle sabor, Vámonos esperexando por riba, un pouquiño para integralo ca salsa, e o resto vai quedar na superficie para servilo. Vale. Inés non lle vai gustar, pero digoche que é espectacular. Eu teño que dicir que o aspecto da de Xulio é moi bo. O aspecto é moi bo. Grazas, Cañotas. Imos xuntos á boda. É que creo que vamos xuntos, non? Sí. A miña parella non ven, a tú tampouco, que facemos? Non, pois imos xuntos. Pois imos xuntos, claro, que despois senón é todo un falar. É que despois é claro. Sí, imos xuntos. Polo menos, Polo menos si podemos falar entre nós, como non nos fala o resto. Claro. Ao principio sí que nos falan, despois non. Despois xa non. Bueno, imos ver que lle parece a nosa querida directora. Imos con Inés de Silleda ou de Santiago. Veña, vamos para lá. Vamos. Ahora podedes aplaudir a ela si queredes. Podedes aplaudir. É que merece. Ai, está divina, Está guai o programa. En serio. Solo faltaría que ahora te dixeras, vaya desastre de programa. No, pero estou aquí falando cas señoras e cos señores do público e resulta que sí que vai estar complicado. O mellor Xulio sí que ten algunha opción. Ai, como se nota que és directora, queres manter a intriga ahora. Total. Imagínate que agora é que teño moi bo aspecto, Sí, é que está vendo a xente na casa as dúas receitas, tanto de Xulio como de Lucía, e a verdade é que, claro, eu vinte moi lanzada indo por Lucía, pero xa sabes que Xulio é de
sacalo as para matalo 3. É que mellor a maragota sí que mola. E resulta que ahora todo o mundo vai ir comprar maragota mañán. E xa nos contarán en redes sociais. Falaches diso? É verdad, claro. Ben feito. Escribichesme ti, non? Sí, fun eu, non sei. Eu hoxe xa unha mandada. O sea, é que ti hoxe fixeches algo polo programa. Eu fago sempre polo programa. É que hoxe tivemos un pouco oculto todo. Fomos así un pouco malos, verdad, contigo? Non pasa nada, son boa xente. Sí, somos boa xente. Bueno, 2 minutos, chámate, vale? Para que veñas probar. Vamos a dar outro aplauso a Inés, que se casa e está con nome a voltas co prato. A ver, don Xulio Mato, ten xa preparado. Ai, unha auténtica maravilla. Mira que pintaza, que salsiña espesa. Isto fa falta dúas moletes de pan, Hola. Mira, vamos a un poquinho. Bueno, moi ben, Xulio? Que sí? Moi ben, Sabes o que máis rabia me dá? Que o dudabas. No, eu non. Sí. Dubidaba ela. No, e ti decías. Vale, imos coa pregunta de concurso. Veña, 50 euriños en xogo. Xa o dicíamos antes. Cantas patacas? 3. Eu xa sabía que iba a ser a pregunta esa, ves? Verdad? Dábache na orella, verdad? Sí. 3. Cantas? 3. Esas son as patacas que utiliza... Porque unha estaba partida pola mitad, pero eran 3. Vale. Son as patacas que utiliza Xulio Mato na súa receita, chamada ao 664-483419. 50 euros en xogo, a resposta é... 3. Moi ben. Imos con Lucía, deixamos aquí a Xulio. Mira, vente conmigo. Vou contigo xa. Ti podes ir pa onde queiras, Xulio. A ver, Lucía. Hola. Moi ben, Inda menos mal, non? Moi ben, Vai estar reñido, vai estar competido, vai estar difícil, Ule ben, Sí, ule moi ben, ule moi ben. Vai estar difícil o tema, Non tiña culir tamén. Non tiña culir tamén. Vai estar complicado. Bueno, chegou o momento, vou pedir un fortísimo aplauso, como sempre, para os nosos dous fantásticos cociñeiros do A Voltas co Prato. E atención, porque lle vou pedir a Inés que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Inés, a nosa directora do A Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ven por aquí, querida. Ai, como chorei. Ponte aí. E agora sí, bueno, agora estás no mellor momento da vida, agora mesmo, Bueno, eso é o sábado. Pois o segundo mellor. Protagonista do seu programa. Cando queires, Inés. Eu sempre son. Gracias. Protagonista. Que morro ten. Veña, dalle aí. Está probando Inés e nós recordamos a pregunta de concurso. Bueno, é como la mina, Ia recordala, pero ao final non podo recordar. Así que imos lle coller o teléfono a Lourdes de Foz. Que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, grazas. Alegrámonos. A ver, veña, vamos a intentar darche 50 euriños que vayan para a Mariña. Imos alá. Cantas patacas utiliza Xulio na súa receita? 3. Moi ben. Xa... A verdade é que o repetimos moito, verdad? Sí, a verdade é que sí. Repetímoslo, era sinxeliña, bueno. Pois, non sei se queres mandar algún saúdo ou algo. Sí, a meu pai, que ahora mesmo está aquí conmigo. Vale, pois mandámoslle un bico e un saúdo dende aquí, dende o programa, dende A Voltas co Prato. Moitísimas grazas por vernos. Lourdes, mandámosche un bico enorme a ti tamén, vale? Vale, un bico a todos. Caloguiño. Chao. Inés, por que te ajaches? Din por ali que non me vai caber o vestido se como moito. Dixeron no público. Inés, por que te ajachaches? Pois está moi complicado. Bueno, canto queda? Nada, 30 segundos. 30 segundos. Sí, xa sabes. Espera. Inés, a directora do Voltas co Prato, que casa o sábado, que decidide de Santiago, quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Súper complicado de decidir, súper complicado, pero por conciencia, Lucía Vázquez. Aí está! A victoria de Lucía! Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas no Voltas co Prato o sábado. Boda da directora. Chao!